Todo bo chega ao seu fin e a Liga Galega de Traiñeiras, Trofeo Xunta de Galicia, tampouco é unha excepción. Última entrega da temporada de Soltando Estacha, o programa resumo do espectáculo deportivo máis enlleiro do verán. Fin de semana que baixou o pano do curso, levou as remeiras e os remeiros dunha punta a outra no mapa desta competición. Comezou o sábado 23 de agosto en Asturias, na fermosa vila de Castropol, coa 10ª xornada, tanto da Liga Femenina como da Liga A masculina. Dúas quendas lanzadas. Arrancou a cuarta edición da bandeira Princesa de Asturias. Campo de regatas exixente, ao que a Liga chegaba prácticamente definida en todos os postos. Aí temos a primeira virada de Cesantes Bueu, que compartía a quenda con Rianxo e co conxunto anfitrión de Castropol. Marcou diferenzas Cesantes Bueu xa a metade de regata, 24 segundos. As súas perseguidoras Castropol coa motivación extra de estar na casa. Aí veñen as da segunda quenda, comandadas por Mecos, equipo que durante varias fases da temporada ocupou posto na quenda de honra. Viraba en segunda posición a Brava, a embarcación de Salgado Perillo, e terceira a Cabana de Ferrol, a Galatea. Estaban bastante marcadas aquí as posicións e non houbo cambios na segunda parte da regata. Longos de volta que eran os máis duros, vexan como pegaba o vento de cara. Entrada de Castropol, por detrás de Rianxo e da gañadora da súa quenda Cesantes Bueu, e o triunfo de Mecos. Serie intermedia por diante de Salgado Perillo e da Cabana de Ferrol. Entraba en acción as 4 primeiras clasificadas, con Chapela, que podía ser campeón a matemática, pero era complicado. Quería darle un pasiño máis cada título, con 6 puntos de vantaxe. Se presentaba Área Longa respecto a Tirán Pereira, e como podemos ver non deu ningún tipo de opción no campo de regatas de Castropol. Aí temos a virada, Tirán Pereira que se preparaba para executar esa Boga en segunda posición. Terceira marchaba a Megrove, que viña de remontarlle no segundo longo a Cabo da Cruz. Dominio absoluto de Chapela Uofco, que esta temporada escapáronse 2 vitorias, as 2 contra reloxo. Cuarto posto para Cabo da Cruz, que tamén ocuparía na clasificación da bandeira. E aí temos a celebración de Chapela Uofco, que aumentaba 7 a súa vantaxe na xeral. Es un campo duro, lo sabemos, pero había ilusión de estar en casa, entonces se ha tirado con todo y se ha notado. Al fin y al cabo, tampoco ha sido un resultado tan malo, hemos estado un poco cerca. Al principio nos vimos muy cerca de ellas y eso dio mucha motivación para aguantar toda la regata, pese a tener esos 2 largos en contra, sobre todo el último, que es muy duro remarlo en contra. Pero bueno, al final acabamos contentas, lo importante era quedar con nosotras felices y delante de la afición estamos muy contentas. Al fin y al cabo, llegar oyendo a toda la gente animar es indescriptible. Bueno, una temporada al fin y al cabo dura, con un equipo que estamos todavía formando un bloque que se creaba el año pasado, con mucha gente nueva. Y nada, seguimos fortaleciendo y lo importante de esto es un proyecto a futuro, que esta trainera aguante muchos años, que al fin y al cabo 4 años son todavía muy pocos para una trainera. Y nada, conseguir que salga muchos años, que en este pueblo pequeño pues sigamos habiendo esta trainera femenina. Tempos parciais da penúltima xornada da temporada na Liga Femenina, coa vitoria de Chapela Uofco por 18 segundos de vantaxe respecto a Tirán Pereira, terceira a Megrove. Na xeral, como dicíamos, a 7 puntos aumentaba a súa renda o conxunto da Área Longa. E tamén penúltima xornada da competición masculina. A 10ª cita da temporada arrancaba con 2 quendas lanzadas. E aí temos a Mecos, que era máis rápida, entre as 3 primeiras que tomaran a saída, 16 segundos, que lle metía a metade de regata a Cesantes Roda Vigo. E a filial de Cabo, Bueu Ximei, andaba na segunda das quendas, por diante de Urme, de Narón e de Mugardos. Temos a virada de Mugardos polo carreiro número 1. As 2 gañadoras destas series lanzadas con claridade. Temos a Mecos, a
A entrada de Cabo da Cruz, que se levou man a man con cesante Rodavigo durante toda a temporada para eludir a 11ª posición na táboa. E o triunfo de Bueu Ximei recuperándose despois do varapau que supuxera a anterior regata o domingo anterior en Cabo da Cruz, onde perderán a súa praza na quenda de honra. A remonta que celebraba Mugardo sobre Urme echaba a quenda Narón. E aquí están os 4 primeiros da clasificación xeral, con San Bertolomeu Bersí, Tirán Pereira, Castropol e Chapela Uofco, que buscaba ser campeón matemáticamente en Castropol. Para iso tiña que quedar por diante de Tirán. Tiña 11 puntos de vantaxe, cun chegaballe xa para certificar. E como podemos ver, 8 segundos a metade de regata respecto a Mardocón. Castropol que pechaba esta quenda de honra imparable. O conxunto adestrado por Juan Zunzunegui, aí coa camisola amarela da Liga, proclamábase gañadora en Castropol e gañadora da Liga. Noveno éxito da temporada. Segundo posto para Tirán Pereira, terceiro para San Bertolomeu Bersí, cuarto para Castropol. Recollendo o patrón de Chapela Uofco, unha camisola amarela que xa lle pertencía de forma oficial. Gañadores por primeira vez na historia do club Chapela Uofco na Liga A. Aí a celebración o festexo da área longa. Pues íbamos a hacer una regata a intentar ganar la Liga ya y a ver, y a ir a por la bandera. No sé, ahora mismo llegaré a casa y pensaré muchas más cosas, pero muy orgulloso del equipo, trabajamos muy bien todo el invierno, yo creo, y esperemos ir a por más. Creemos que por la calle 4 había un poco más de ola, ya dijimos que en cuanto se nos fuese un poco el nivel del barco, el bloque, intentar ir a por más y no ir a por más, sino con cabeza, llevar la firmeza, ir a remar y que es como se nos da bien ganar. A 37ª edición, a bandeira princesa de Asturias deixou nestes tempos parciais, encabezados por Chapela Uofco, que gañou por 12 segundos de vantaxe respecto a Tirán Pereira, terceira, San Bertolomeu Bersí, cuarta, Castropol, sen cambios na xeral, Chapela Uofco, campioa da Liga. A clausura da temporada tivo como escenario Moaña, no mediodía o domingo 24 de agosto, de Asturias na tarde anterior, pasamos o Morrazo, para poñer o broche a 2 intensos meses de competición. Ambiente de despedida, de festa, para pechar o grande, un calendario que tanto na Liga Femenina como na A masculina ofreceu 11 bandeiras. No campo de regatas de Tirán, no Peirao da Mosqueira, a acción comezou con 2 quendas lanzadas. Na quinta bandeira femenina, con cello de Moaña. Estaba o Mar Calmo, Prato, como din as remeiras e os remeiros, e 6 traiñeiras en acción. As primeiras en rematar o longo inicial. Aí temos as remeiras de Cesantes Bueu por diante de Castropol e de Rianxo. Esta vez Castropol ia poder a embarcación da Ría de Leo coabirse da Guadalupe, ao contrario do que pasara a tarde anterior precisamente en Asturias. Aí se cruzaban as da primeira e a da segunda serie. Na segunda, a igualdade entre Mecos e Salgado Perillo polos carreiros exteriores. Aquí polo 1 virando a Galatea da Cabana de Ferrol. Mecos chegaba como quinta clasificada na xeral a 5 puntos de Cabo da Cruz, que era cuarta. Parecía casi imposible que remontara, pero estivo a piques a chegada de Cesantes Bueu como gañadora da primeira serie. O esforzo final da temporada para Rita Regojo, a embarcación que este ano cambiou de denominación. Ano pasado era Cesantes Amegrove, este ano Cesantes Bueu. Castropol, como dicíamos, que en esta ocasión cuido con Rianxo, ainda que Rianxo quedou por diante das da Ría de Leo na clasificación xeral. Mientras da segunda quenda puido poñerse a Cabana de Ferrol a altura de Salgado Perillo, nin tampouco de Mecos, que como podemos ver dominou con claridade. Fantástica a última fin de semana da Mequiña. Entrada na liña de meta da Brava e finalizaba esta serie coa Cabana de Ferrol. E en marcha a quenda de honra na que Chapela Uofco buscaba certificar o título. Para iso contaba con 7 puntos de vantaxe, non deu ningún tipo de opción precisamente a Tirán Pereira, que remaba na súa casa segundas na clasificación xeral, xa dendo primeiro longo.
claramente área longa por diante. Tercera posición a Megrove, cuarta Cabo da Cruz. Ella pasalo mal, un mal trago, porque se situaba oitava nesta primeira virada, é dicir, non podía retroceder nin un posto máis para non perder a cuarta praza. A chegada como gañadoras da regata e da Liga de Chapela Uofco por terceira temporada consecutiva. Segundo posto para Tirán Pereira, tanto na súa bandeira como na clasificación xeral, o igual que o terceiro de Amegrove. E tiveron que sufrir ata o final da Liga remeiras de Cabo da Cruz, que fixeron oitavas. Mecos empatoulles a puntos, pero con mellores postos. Cabo da Cruz mantivo a cuarta praza e aí recollía Chapela Uofco a bandeira Concello de Moaña, celebrando o título 3 anos seguidos, gañando a Liga Femenina. Pues un obxectivo que era non fallar, sobre todo para ter a Liga no peto, que era o noso obxectivo principal. Sabíamos que la estando na casa iban a salir fuerte, así que quixemos encamiñar a regata para nós. Salimos bastante ben, verdad? Conseguimos levar a regata. Pensábamos que íbamos a ter difícil, complicáronsenos aí, sobre todo non ter referencias durante os largos, pero bueno, quitando así un par de regatas, estamos contentas. Está difícil, pero penso que temos moi bo equipo, estamos encamiñando ben, vamos a estar peleando. Viñamos regata da casa con moitas ganas, bueno, si é certo que nos precipitamos un pouco, pero creemos que non foi salida nula. O que pasa é que como non nos afectaba moito, pois tampouco reclamamos ni nada. Desconcentramos xa un pouquiño, salimos un pouquiño despistadas na salida que se por repetir. E nada, afrontando pouco a pouco, a máis, é o que hai. Sí, a ver, o bloque do ano pasado este cambiou bastante, hai varias incorporacións, como que tardouse bastante en coller o bloque, falta ainda un pouquiño por mellorar, que creo que o vamos a poder conseguir. E nada, o proxecto é de cara ao ano que ven. Non sei, hai que rendir, hai que seguir traballando e pouco a pouco as cousas salen. 9 vitorias conseguiu Chapela Uofco ao longo desa temporada. A novena chegou en Moaña por un tempo de 32 segundos de vantaxe respecto a Tirán Pereira. Terceira Mecos, cuarta Megrove na clasificación xeral, primeira Chapela, segunda Tirán, terceira Megrove, cuarta Cabo da Cruz e quinta Mecos, sexta Salgado Perillo, séptima Cabana de Ferrol, oitava Cesantes Bueu, novena Rianxo, décima Castropol. Ímonos agora a clausura da Liga A masculina, que como poden ver tivo que celebrarse en formato contrarreloxo, porque durante a entrega da bandeira femenina moveuse o tren de bollas e non quedou outra que cambiar de idea, cambiar de formato. Dividiuse en dúas quendas. Na primeira saíron 7 embarcacións. As 4 primeiras da xeral quedaron para a quenda de honra a 4 longos para pechar a temporada cunha crono na que chegaba aí Cesantes Rodavigo o remate do primeiro longo, marcando mellores tempos nesta ocasión que a súa rival directa durante toda a temporada, que a filial de Cabo. Estas 7 embarcacións das 7 traiñeiras, dende o principio marcou os mellores tempos Bueu Simei, que era a favorita e que buscaba achegarse ou asaltar a cuarta praza de Castropol. O tiña moi complicado, pero intentaron os da Maruxía. Temos a virada de Mugardos. O tempo de Mugardos melloraban os seus veciños de Narón. E a súa vez Bueu Simei ia poder cos tempos. Temos a virada de Urme e agora de Bueu Simei, que se ia colocar primeira dende a referencia inicial. O esforzo final da temporada para Cesante Rodavigo. Vemos como Mecos estivo a piques de botarse en riba a filial de Cabo. E deron o todo os remeiros ata a conclusión da temporada e a entrada de Bueu Simei, que se situaba primeira a expensas do que acontecera na quenda de honra. A felicidade porque marcaran un tempazo. Sabían que tiñan opcións de meterlle un susto polo menos a Castropol. E coa liga xa decidida, porque a tarde anterior Chapela Uofco certificara matemáticamente o título, arrancaban as 4 embarcacións da quena de honra.
Chapela Uofco con dobrete. Viñan de gañar tamén as mulleres a súa liga. Ya temos a virada da ría de Leo. Castropol, que se quedaba 3 segundos de Bueu. A 2 quedaba Semeira. Que melloraba o tempo de Bueu era Tirán. E, por suposto, Chapela, que non se relaxou. Malia ter o título, malia celebrar o Alirón na tarde anterior. 5 segundos de vantaxe respecto a Tirán Pereira. O remate do primeiro longo, e a partir de aí non fixo máis que ampliar a súa vantaxe para conseguir a 10ª bandeira da temporada. Só se escapou unha en cesantes cando gañara Tirán Pereira. A celebración do seu adestrador Juan Zunzunegui como punto final dunha temporada case perfecta. Pois sí, non podería estar máis orgulloso do que hemos feito, tanto o noso equipo como a min, xuntos, dende o principio ata o final. Ao principio miraste, colles experiencias, toca sumar, miras o que hai, e logo o importante é seguir medrando, rejata, que é o que nunca deixamos de facer, e non seguir así sempre. A ver, Chapela é un equipo que leva moitos anos pasando de equipo, de remando, pero nós miramos por nós, e sempre cada vez máis, e sempre tirando por riba. Bueno, sabíamos que esta temporada iba a ser atípica, que íamos cun bloque que, bueno, con cambios, perdemos xente, recuperamos outras, bueno, supemos manter o do ano pasado e crecer, que é o máis importante. É o último mellor posto nos últimos 4 anos do club, e, bueno, sabemos que intentamos facer un proxecto interesante para a xente que quera apuntarse, que queremos seguir medrando, e ainda queda un mes bonito. Sabemos que Chapela é un rival moi forte, que ia salir con todo, que ia salir a escachar, e aí se demostrou unha opo, que salir con todo. Nosotros xa non lo dimos todo, pero na hora boa para eles, son superiores, e ok. A edición número 43 da bandeira Concello de Moaña, en formato contrarreloxo, victoria de Chapela Uofco. Por 25 segundos de vantaxe respecto a Tirán Pereira, terceira Bueu Simei, non houbo cambios na xeral. Chapela primeira, Tirán segunda, San Bertolameu terceira, Castropol cuarta, quinto posto de Bueu, sexta Urme, sétima Narón, oitava Mugardos, novena Mecos, décima Cabo e undécima Cesantes. Ata aquí, Soltando Estacha 2025. Moitas grazas pola súa atención ao longo da temporada e ata a próxima.